Hai varias semanas a Concellería de Cultura daba a coñecer o cartel da 22ª edición da Mostra de Curtas, obra do artista Rubén Lucas García. Nel recóllense algunhas das iconas turísticas máis representativas da vila, co fin de poñer en valor a localidade. A falla de apenas 2 semanas, a organización xa ten todo prácticamente pechado, unha vez realizada a preselección das curtas que optarán a algúns dos premios oficiais do certame. E agora mesmo xa estamos xa centrados no que son nos días, cando van a ser os días da sección oficial, cando vai ser os días de películas, quen vai ser o premio extraordinario da mostra, quen é o presentador da gala, a música, bueno, coordinando todo eso, que parece que todo está bastante por avanzar, pero que xa temos todo un pouco sembrado, non? Recibíronse 1.200 traballos chegados dende diferentes países. Dese total o xurado seleccionou 42, dos que sairán as curtas premiadas. Visionaron os máis de 1.200 curtas, visionaron 4 persoas, os 4 obrigatoriamente teñen que velos todos, e a verdade é que tuveron unha opinión unánime, non? Hubo un debate dun ou dous cortos, pero o demais hubo unha opinión moi fija, moi clara para eles, donde pasan eses que teñen unha calidad importante, con actores en algúns de nivel nacional, e os internacionales tamén, bueno, pois de moi boa calidade, o que fai que xa sea, bueno, pois algo a nivel nacional e internacional xa de certa importancia, non? Eu creo que o que sea festival calificador dos premios Goya tamén o fai que todo o mundo pois queira participar en este festival, non? Dende a Concellería de Cultura agardan a que o adianto da data, as primeiras semanas de outubro, sexa tamén ben recibido polo público e asistentes. Esperamos que resulte o haber cambiado de fecha, non? Que quixámoslo adiantar un pouquiño máis a outubro, buscando, bueno, pois ese mellor tempo. Así que buscamos xa non meternos demasiado no inverno e que realmente haxa unha repercusión na rúa de que non haya esa semana é unha semana de cine.